Pero nós despois, sabe o que sucede? Isto todo se pode dicir que casi empezou con aqueles dos pequenos ermitáns que había. Pero bueno, isto sí que foi o comezo da historia. Pero se só quedara no comezo, non había problema ningún. Pero bueno, é o que toca. Ai, Dios mío. Eu xa lle quitei algo do traballo, xa lle dixen que por mí xa pedía. Entón, Por fin te toco. hombre, Estaba buscando por ti e decía, isto xa deixo jugando no monte, agora fui a descansar. pero vamos a ver, é o que se fai normalmente. Ahora que queden elas a valla, hasta a noitiña non se vai por elas. Agora as vacas non teñen outra cousa que fazer. Ah, home, claro, ai. Ahora deixámolas alá, que queden pastando. E mira, é que sabes o compañero. Home, supoño que estará facendo o que nós fixemos e virá pa aquí tan pronto que irá descansar como a nós. Digo eu non o vi. Compañeros, ¿dónde estáis? Compañeros, Ven pa cá, ven pa cá. menos mal que vos topei. Ai, xa pensei que non iba a topar a nadie. Meño da xida, ai, miña querida. Que pasou? Ah, Que foi?